Pois non teño nin idea. Xa cho dicen. Non estaba na casa, punto. Pero non estabas de verdade ou non estabas como cando te editabas con miña muller? Xefe, por Deus, doeme tanta desconfianza. Iso só pasou unha vez. Está ben, Roberto, deixo. Sara, Que? fala. Eu non sei nada. Que vou saber eu? Logo non estabas na casa? Sí, estaba, pero non estaba operativa. Outra vez? Non crees que tes un pequeno problema? Sara, vais a música. Sara, volve cedo. Sara, non te metas máis raias. E que non me deixades facer nada. Xa falaremos ti en máis eu. Seguinte. Quen eu? Vale, ben. Moi boas a todos. Eu son Anxo. Iso xa sabemos, burro. Vale, ten razón. Pois eu cheguei á empresa gracias a Ricardo. Moi bo tipo. Ensinoume todo o que sei. Incluso me axudou a pagar o aluguel. Con el, o seu carón toda era moito máis doa. Condensa a información, fai favor, Anxo. Pois estaba no casino, xogando os cartos todos que ganei durante o seu mes. Está ben así? Perfecto, vale, gracias. Xa que ninguén sabe o que sucedeu. Falto eu. Ou que pasa? Non che interesa o que teño que decir? Está ben. Fala. Di o que queiras. Pois claro que farei, sen liarme tanto como a este. Pois eu teño depresión, así vos lo digo. É todo por culpa do meu marido que é un fillo de puta. Vivo secuestrada, basicamente. Xa non teño amigos, fai anos que non vexo a miña familia. Son super feliz, como a vedes. E sobre o tema, non tes nada que dicir? Ah, non. Eu estaba na ducha chorando, sentíndome como un xoguete, como sempre. Oxalá poder voltar... Xa abonda. Deus santo bendito que hai que aguantar. Estadesme dicindo que ninguén sabe nada? Estadesme tomando pelo. Pensades que teño cara de parvo? Veña, o que fose que o diga. O mellor foi Ricardo. Non sei que estamos facendo aquí perdendo a tarde. Eu tiña que estar nunha festa fai 20 minutos. Non fagamos un drama, que non é para tal. Que non é para tanto. Estadesme a dicir que morreu el só? Pero, xefe, non é por faltarlle o respeto, Non é o primeiro morto, non? O último foi o martes, non? O mércores, contando co incendio na casa do alcalde. Pero non podedes ir pegándolle tiros a quen os pete. Aquí iso se mata cando o digo eu. Enriba neste cuarto. Agora onde vou facer eu as miñas festas? Que teño unha pasarela a semana que ven e ainda non sei que me ir por. Tranquila, cariño, que papi o arranxa todo. Como sempre. Jo, é que sempre me estropeades todo. Non podedes matar a xente fora como facemos todos? Podo quedar eu co seu cuarto? Eu só lle di unha hostia por detrás, e pista. Non creo que morrera diso. Ah, non, é porque entón... O burato do cráneo pareceche superficial? Manda carallo, estou rodeada de imbéciles. Papá, que me está insultando. Lucía, falalle ben a familia. Familia túa, que eu con estes non teño nada que ver. O máis inteligente era Ricardo, era que o mellor me caía. Non te detarías con el tamén, non? Quen? Eu? Por favor, non che faría tal cousa. Pode que se suicidase, non? O que eu decía, o máis inteligente. A mí non me dá pena nin... Era un chulo de merda. E o que tes esa envexa, porque é máis forte que a ti. Non lle digas esas cousas, que se pica. Que este é un violento. A quen lle chamas violento? Me cago en Dios. Papá, xúroche, non fun eu. Que non me chames papá, hostia. Papi, Dime, cariño. podo irse á festa? Si, dentro duns momentiños. Está ben, dame igual quen fose. O que quero é que limpiedes isto. Eu non fun. Pero se me pagades ben, limpo. Vas listo. Sai mellor pegarche a ti un tiro tamén e que o limpie Robert, que se queixa menos. Xa saltou a princesa. Como ti nunca limpas nada, pois eu, esta vez non penso fregar. Roberto, tócache fregar.
Non, xa sabía eu. Sen protestar. Xa oiche a tu irmán. A semana que ven temos unha festa aquí chea de modelos pa que bebaedes todos un pouco. Como alguén resbale, cargas a ti, Ai. Vedes que ven a terapia familiar? Entendido? De todas formas, ainda estades a tempo de facerlle unha visita aos veciños, que eu creo que sospeitan algo. E non nos podemos arriscar. Pido unha serra. Tú estás quieto. Rayas. Vale. ¡Puta mierda! ¡Cabrón!